Armadores de cerco da comarca en contra do reparto da anchoa denuncian que pesqueiros capturaron a especie na zona novena para descargar os peixes como se pescaran na oitava. Este ano a costeira da anchoa no Cantábrico Noroeste sufriu cambios que en ocasións foron en contra dos intereses dos pescadores galegos, sobre todo no reparto das cotas. O Ministerio de Pesca fixo un novo reparto, aínda que o definiu de experimental, non definitivo, e armadores do Barbanza amosaron unha vez máis o seu resitamento a esta medida. Dóuselle todo aos vascos e máis a outros barcos que ampliaron, non? Que se fixaron grandes, como barcos de aquí tamén, barcos de aquí, que foron aumentando, 3 metros, a ver se poñemos outros 3 metros, porque si chegamos a ter un barco como teñen os vascos, máis grandes, porque eles queren levar as anchoas por estes GTs, por estas toneladas, e a única forma de telas é ampliando o barco, que pudo. Os barcos de madeira non se poden cortar, e como non se puderon cortar, non tuveron ventaxas nin para leválas cando andaban toda a vida as anchoas. Debido á gran cantidade de anchoa pescada, algúns barcos optaron por ir ao atún sen consumir as cotas asignadas para este ano, polo que llas deixaron a compañeiros que están a pescar bocarte no Cantábrico Noroeste. A anchoa veu vindo para sur, estuveron pescando aquí en esta zona. Non a estaban pescando últimamente aí arriba. Outro desastre que se fixo, ca anchoa, porque resulta que estes barcos que estaban pescando e que teñen anchoas no País Vasco, tiña moitas anchoas no País Vasco, pero resulta que últimamente non as tiñan. E que fixeron? Abreuse a zona novena, apareceu a zona novena, e viñeron a zona novena coller as anchoas que tiñan que pescar na zona octava C, arriba, e pasábanse a zona octava, facían a parada, e viñan as descargar aquí a Galicia. E apuntou que se esta forma de actuar a protagonizarán barcos galegos no País Vasco, as autoridades e os demais pescadores lles chamarían a atención. Como tiña que ser, pero aquí, como hai moito pelota, moito armador, vendido en pelotas e rastreros, non valen máis que para andar dando llamán a eles, e os compañeiros de aquí pasando deles. Eso permiteuse, non se debe de permitir. E eles mesmos saben que non o tiñan que facer, de facer isto. Como se fixo co xurelo. Os barcos teñen, nós ainda temos 80.000 kilos aí arriba, na zona octava C, non fomos arriba, eles viñeron, hai barcos que tiñan 17.000 kilos, 15.000 kilos, 20.000 kilos, outros que non teñen ningún, que xo agotaron. Apareceron os xurelos nas augas da zona novena. Lamentou que isto sexa permitido polas autoridades, xa que esta forma de actuar podería poñer en perigo a sostibilidade das dúas pesqueiras. Aí no cantil, cargaron os barcos de xurelos, cargáronos, os que non tiñan arriba, foron facer paradas ao revés, foron a facer a parada ao revés. Os que temos na zona novena xa o botábamos, e eles, os que non tiñan, facían a parada ao revés, e outros iban buscar os xurelos á zona octava e paraban na zona novena. Fixose un desbarajuste.